son eu outra vez, muller. Vaiche internet. Podo usar a túa rede? Claro, xa sabes que con rede vai perfecto, pero ainda non falache con eles. Ai, que rápido vai isto, é sen corte no, ningún. Oxe mesmo vou nos chamar. Xa estás tardando. Bueno, pues para nós unha experiencia. Xa sabes, non te quedes aislada, conéctate a Redem. Canta razón tes. Redem, internet de alta velocidade para todos desde só 25 euros o mes, sen permanencia e con total garantía. Mañá celebrarase na Deputación de Lugo o pleno no que previsiblemente o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego aprobarán a moción de censura que arrebataría o goberno ao Partido Popular despois de tres meses á fronte da institución. Ramiro Moure, alcalde de Taboada, é un dos deputados que forman parte deste goberno provincial encabezado por Elena Candia. Hoxe falamos con el sobre esta experiencia de goberno que rematará máis que posiblemente no día de mañá. Se triunfa a moción e salvo sorpresas, quedará un mal sabor de boca para abandonar un proxecto que agora mudará para traballar dende a oposición. Hasta mañá ás 12 ou 12 e media, que sea a votación aproximadamente, non sabemos ainda se vai a ir por arriba a moción de censura ou non. En principio, pois, olle, firmaron os dous grupos políticos do Bloque e do PSOE, pois o máis normal é de que vaya, non? Eu a miña experiencia nestes tres meses, no que me corresponde a min, pois foi moi satisfactoria, foi unha experiencia nova, no cal pois, metimos un poquinho máis no funcionamento como funciona a Diputación Provincial, no cal é un traballo complexo para calquer departamento dos que os nosos estuvemos no goberno, así como o traballo da presidenta, pois é un traballo complicado porque moitas peticións, moito atender a todas as asociacións, concellos e todo, no cal, como digo, pois foi unha experiencia grata, que, bueno, que claro, queda hecho un mal sabor de boca porque se en teoría vai a cabo a moción, pois perdes o goberno, non? Pero bueno, nos seguiremos aí de diputados igual pola comarca, neste caso polo Partido Social de Chantada, pois defendendo os intereses da comarca, non? O mellor que podamos, traballando por eles, non? Por eles e polos veciños que foron os que nos puxaron aí. Moure referiuse tamén á aprobación na Xunta de Goberno extraordinaria de convenios con 21 concellos por valor de case 1,2 millóns de euros que unidos aos aprobados o 25 de setembro por decreto da presidencia suman case 1,5 millóns. O alcalde de Taboada quixo reforzar as declaracións da presidenta no senso de que se trata de equilibrar o reparto das axudas públicas entre concellos gobernados polo BP e por outros partidos, favorecer a municipios que, nas súas palabras, foran fortemente castigados polo PSOE na Deputación de Lugo. Se firmaron varios convenios con unha parte dos concellos afines ao Partido Popular, digamos, e incluso hai outros afines ao PSOE tamén, non? Que era un pouco de buscar un reequilibrio de inversións que estábamos bastante, que non se había feito cos concellos que de color político, digamos, que pertenecemos ao Partido Popular. No caso pois, de Taboada, pois, firmamos uns convenios aproximadamente por 400.000 euros, 388.000 euros son exclusivamente para arranxo de pistas municipais, que penso que, polo menos, olle, con ese golpe, máis outras inversións que vamos a facer, pois xa vai quedar un poquinho a rede viaria nun estado bon para o seu uso. Estes traballos executaríanse repartidos en varias anualidades, pese a que o rexedor ten intención de facer o posible por concentrar as obras. Porque non había outra posibilidade, porque outro dos motivos foi que as arcas da Diputación estaban bastante vacías, entón tuvemos que aclimatarnos un poquinho ao diñeiro que había, non? Entón, bueno, hai unha pequeniña inversión este ano e despois unha importante de 170.000 euros aproximadamente, algo así, o ano que ven e outra o seguinte, non? A miña idea é que no momento pois, que entre o novo ano pois, é pedir que si se pode ejecutar todo no mismo ano, non? Se nos tuveramos a suerte de que seguir no goberno, pois así sería, senón, pois, bueno, teria que facer as peticións correspondentes ao goberno que entre na Diputación